San Bertolameu gaña a 13ª edición da Bandeira de Traíñas, concello da Pobra do Caramiñal masculina, e as remeiras do Club Náutico Ribeira alzan a segunda bandeira, concello da Pobra feminina. O Club de Remo San Bertolameu faise coa bandeira Concello da Pobra do Caramiñal cun tempo de 20:09:17. San Bertolameu impúxose por diante do Club de Remo Ares, que rematou en segunda posición cun tempo de 20:14:04. Terceira foi a traiñeira de Mecos Isabel. O Club de Remo Puebla lograba un sexto posto e o Club de Remo Rianxo a sétima posición. A clasificación xeral da Liga Galega de Traiñeiras está liderada por Ares con 64 puntos, Club de Remo Puebla sexta posición con 39 puntos, Club de Remo Rianxo mantén a sétima posición con 36 puntos. Máis sorte tiveron as remeiras da Barbanza. Así as gañadoras da segunda bandeira Concello da Pobra foron as remeiras do Club de Remo Náutico de Ribeira. As mozas de Puebla Cabo remataron en segunda posición, tras elas as de Perillo, Vilasoán e Mugardos. Na clasificación xeral está liderada polo Club Remo Náutico de Ribeira con 15 puntos, tras eles segundos a Pobra Cabo con 12 puntos.